Ola, son Begoña Cuquejo. Estou aquí no Cimetière de Roi de Xenebra para presentarvos o FINALT, Festival de Artes Escénicas de Vigo, e compartir a defunción deste festival, con dúas citas de José Luis Borges. Unha que di: de que outra forma poderíamos amezar a alguén que non sexa de morte? O interesante, o realmente orixinal sería amenazalo coa inmortalidade. Outra cita di: quenes cren que a arte non debe propagar doctrinas, adoitan referirse ás doctrinas contrarias ás súas. Pero eu realmente quería compartir con vos a outra escritora menos coñecida, pero que me parece moi interesante por ser unha escritora, pintora e prostituta. Griselide Real, que nos decía: son tan feliz de ser débil e a merced dos meus instintos que me sinto libre como os planetas. Vémonos o día 10 en Bailarina máis Bailarina Hipnótica, no FINALT, Vigo.